Bueno, pois que Dios lo teña na gloria. Xeco aguanta, porque aquí na terra non había Dios que aguantase. Pero bueno, esos eran outros tempos, outras cousas, e agora temos aquí outras telenovas. Imos a por elas. O idioma galego sei que dis que, polo visto, é internacional. O Consello Superior de Idiomas e de Formas de Falar da Fora, dependente de UNESCO e máis da Triesco, ven de facer un comunicado que, se non é certo, polo menos ten certa traza. Os do dito Consello aseguran e demostran a súa maneira, que na fala galega atopanse expresións de todos os idiomas do mundo. Por exemplo, do inglés, fuches ti, do italiano, perdiche e tardi piace, do árabe, ali ven papá, que quer dicir, por exemplo, tira ese pitillo, ali ven papá, do japonés, si cho din que cho fan, fan, si cho din que non cho fan, non cho fan, do chino, un can cun quinque no cu, e do portugués, o fado de Vigo, idioma completo. Unha nova de cotilleo. Un artista famoso de cine, moi conocido na súa casa a hora de comer, foise facer un chequeo, e descubrironlle no talonario do chequeo todo cheo de glóbulos roxos. Glóbulos roxos. Desacougado e adoecido, decidiu quitarse a vida. Pero denantes de suicidarse, vendeulle a exclusiva a unha revista desas do corazón. Do corazón é máis dos fígados. E agora, os da revista, que esta xente destas revistas do corazón é máis dos fígados, é unha xente moi sabida, é unha xente moi lista, desconfían que foron víctimas dun engano, porque o suicida aínda non se presentou a cobrar o apalabrado. Aínda non se presentou. Agresión no hospital. No Hospital Xeneral de Vimianzo do Medio, o doctor Feliciano Novo Feliciano, foi víctima dunha agresión por parte dun pai primerizo. Despois de atender un parto que se presentou moi complicado e moi laborioso, que durou máis de 4 horas, o dicirlle ao pai da criatura o que había tido e habíalle dito o doutor cando saliu do quirófano para fora: mire, señor, tardamos algo de tempo por conta de que se complicou a cousa e tuvemos que collerlle oxígeno ao neno. Entón o pai nese momento zorrejoulle tal mamporrazo que tirou con el, ao tempo que decía: desgraciado, pero desgraciado, que lle dou a usted permiso para poñerlle oxígeno, que eu quería poñerlle Ramiro como o seu abuelo. Cousas. Telenova de Arabia Saudí. O multimillonario árabe Samil Alahi, curmando rei do petróleo de Arabia Saudita, por conta de un grave accidente de tráfico que tuvo alá polo outono do ano 1978, leva 10 anos en coma. En cambio, o seu curmán, o rei do petróleo, que ten o harén mellor e máis surtido do mundo, leva 10 anos en cama. Cousas da vida, en Arabia Saudí. Dei cá a siguiente, que xa volveremos outro día.